Damos paso ao pleno ordinario do mes de novembro, pleno número 15 deste ano. Imos coa orde do día, a parte dispositiva. O primeiro é a aprobación das actas número 10 do pleno extraordinario de 10 de xullo de 2024, que é a dos orzamentos que quedara pendiente por unhas correccións, e da número 14 do pleno ordinario do 31 de outubro de 2024. Algo que dicir sobre as actas? Non, nada máis, simplemente disculpar a nosa compañera Mariela que xa non pode decir. Ben. Señor Lago Álvarez. Por minha parte, gracias, señoría. Na ata de xullo xa vi que se modificou, xa aparezco na acta, do cual me alegro moito. Con respecto á acta do último pleno, deciro de sempre. Na primeira acta vou a votar a favor, recolle a miña intervención, porque tuve, o parecer, xa que non se gravou, de facilitarle a Secretaría a miña intervención e recolleu con amplitud todo canto eu dixo. Bien, na última acta, o que estou dicindo sempre, é dicir, moito aparatello electrónico, moita administración electrónica, pero, insisto, en que a legislación recolle con toda claridade que a Secretaría da Corporación ten a obriga de recoller nas actas de maneira sucinta as intervencións dos concelleiros. Non se está facendo. En consecuencia, mentre non se paga iso, eu a esta acta e todos que veñan, onde non aparezcan de maneira sucinta, con toda a libertad que ten a Secretaría, vou estar sempre. Ben, de acordo. Entón, pasamos a votar. Votos a favor de aprobar a acta número 10 do 10 de xullo de 2024. Pois queda aprobada pola unanimidade dos membros da corporación. Pasamos a votar a acta número 14 do 31 de outubro de 2024. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada pola maioría absoluta dos membros da corporación. Ben, entón pasamos agora ao segundo punto da orde do día. É a proposta de solicitude de desafectación da Escola Infantil de Taldeabaixo. Ben, co dictame favorable da Comisión Informativa. E, bueno, aquí do que se trata, como saben, a Escola Infantil de Taldeabaixo pechou neste último curso, en agosto do 2024, cesou a súa actividade. É un edificio municipal que está afectado por educación. Tiña ata este último curso tiña uso educacional. A nosa intención é que este edificio pase a ter uso social, pero para elo o primeiro que temos que facer é solicitar da Consellería de Educación, Ciencia, Universidade e Formación Profesional a autorización previa á desafectación desta escola. Xa hai propostas de uso, de feito durante este Nadal os campamentos Concilia xa van a ter lugar ali. Ademais foi unha petición da comunidade educativa, dos usuarios do campamento Concilia. Pareceunos que era o mellor para que o edificio non se deteriore e non se veña abaixo por falta de uso. Entón, como non queremos toparnos con outro edificio máis sen uso e con pouco mantemento, creemos que é urxente solicitar esta desafectación para pasar ao seu uso. Entón, a proposta de acordo que se trae é un punto único: solicitar a Consellería de Educación, Ciencia, Universidade e Formación Profesional a autorización previa a desafectación da Escola Infantil de Taldeabaixo. Turnos de palabra, Partido Popular. Nada, non sei, únicamente comentar, pois, como xa se comentou na comisión, que teñan en conta o convenio que se asignou co Arzobispado sobre a cesión da parcela na que se ubicaba o parque infantil, que vai anexa á escola e está un pouco condicionado a que o uso sea educativo ou relacionado coa infancia. E que o teñan en conta e que se lle dé uso ao edificio canto antes. Ben. Señor Lago Álvarez, por mor estendrá. Aparte, de forma moi rápida, alcaldesa,
Este é un trámite que hai que facer, un trámite ordinario completamente. Tan solo en un minuto quero deixar constancia do siguiente. A Escola de Tal, por la parte do inventario de bens do Concello, etc. Eu sigo esperando por inventario de bens do Concello desde o día 7 de xullo do ano 2023. O 7 de xullo, disposto a continuación, desde o día 10 de xullo que por escrito solicitei se me dera conta, como se había que dar conta no pleno toma de posesión, pois a todos os concelleiros, pois ter unha copia do tal inventario de bens. Simplemente esa miña queixa sobre este particular, a este punto votarei a favor. Partido Socialista, que saltei... Nada, primeiro nada, excusar a ausencia de calidad, que eso non pode estar. Nada, falando deste punto, pois, nada, totalmente de acordo. Hai moitísimos edificios municipales que se lle poden dar outros usos, o de tal ahora, o non haber colexo ali, pois, para que non quede no olvido, eu penso que é moi importante pois, terlo para o noso uso, para que, por exemplo, como dixo a señora alcaldesa, que os campamentos, neste caso de conciliación de Nadal, pois se desarrollen ali. Vexo ben, sobre todo, porque hai que mover un pouquiño tamén o que facemos no Concello, o sea, que todas as parroquias teñen dereito a participar en estas cousas, en este tipo de actividades. En este caso, gustanos que se leve a cabo. Nada máis. Bueno, con respecto ao convenio que se firmou co Arzobispado, sí que se ten en conta, pero bueno, hai que ter tamén en conta que este convenio que especifica que, bueno, que se cede a parcela coa finalidade de destinar a zona de patio de xogos desa unidade escolar en os termos que resultan no plano que se adxunta, ten unha duración de 4 anos. Non está suxeito a... Bueno, si está suxeito a actividade por ter como finalidade ser o patio de xogos desa escola, pero por 4 anos. Mais alá dos 4 anos o convenio xa non ten vixencia. Entón, bueno, tampouco podemos pechar o uso deste edificio por un convenio de 4 anos dos que un xa pasou, porque se firmou en maio do 2023, o colexio deixou de ter actividade educacional como tal en agosto do 24. E, bueno, a inversión que ali se fixo, sí, era unha petición que das familias, nos mesmos o reclamamos en varias ocasións, pero, bueno, a inversión tampouco é dicir que fose nada exagerado, e de feito, bueno, cumplir coas normas de seguridade e coas certificacións que deben ter os parques infantís, pois temos serias dúbidas de que cumpra. Ademais de que neste momento hai elementos que están en bastante mal estado como para deixalos ali. Entón, pois estáse valorando a ver que se fai con esa parcela, pero non creemos que sexa tampouco o motivo da forma da que está a parcela e da forma da que está firmado o convenio, tampouco creemos que sexa un motivo para limitar o uso deste edificio. Segundo turno de palabras, Partido Popular. Non lle falábamos de limitar o uso, falábamos de que o destinaran a este tipo de actividades. De todas formas, estou segura de que a súa capacidade de negociación e a relación co Arzobispado de poder conseguir prorrogar ese convenio, porque realmente a parcela presta un bo servicio a ese espacio. Bueno, as familias non acaban de velo totalmente no estado no que está, pero no, claro, porque hai que negociaremos co Arzobispado, non se preocupe. Eso xa sabemos que de mantenimento usted sabe pouco. Será. Bueno, segundo turno de palabra. Señor Partido Socialista, perdón, que che saltei antes. Nada máis que mí. Ben, señor Laguarda. Nada máis. Ben, pois vamos pasar a votar entón. Votos a favor de solicitar a Consellería de Educación, Ciencia, Universidade e Formación Profesional a autorización previa á desafectación da Escola Infantil de Talabaixo. Votos a favor? Pois queda aprobado por unanimidade dos membros da corporación. Ben.
No terceiro punto da orden do día temos a moción presentada polo Grupo Municipal Popular con motivo da conmemoración do 25 de novembro, Día Internacional de Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Ben dictaminado favorablemente pola Comisión Informativa, aquí achegouse unha, en consenso cos 4 grupos que conformamos a corporación, propúxose un texto. Partido Popular, queren darlle lectura? Sí, non temos problema. Como sempre, pois en esta cuestión sempre valoramos que os acordos se adopten por unanimidade, e que nos sorprendeu pois, un pouco que o grupo de gobernos non fora consciente desa data. Valoramos que se unen a este texto e que entre todos foramos capaces de acadar un texto que entendemos que o que se pretende é crear conciencia sobre a violencia machista e a súa condena que se faga entre todos, que parece sempre unha boa. O 25 de novembro conmemoramos o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres e, como cada ano, as cifras que nos deixa esta lacra son desgarradoras. No que vai de ano, o feminismo galego saiu ás rúas contra 4 feminicidios, os mesmos que en todo 2023. Os feminicidios son a consecuencia máis extrema dunha violencia que no último ano enteiro deixa máis de 1.400 mortes de afastamento, 7.795 casos activos en Biocen, dos de que 3.231 contan cunha protección oficial, ou máis de 900 delitos coñecidos contra a liberdade sexual, o maior número e o maior aumento de toda a serie histórica, un 20%. Ante esta situación, observamos con preocupación como as cifras se asumen cada vez máis como parte do día a día, normalizándose no lugar de escandalizar. A isto contribúen os discursos negacionistas e banalizadores, mais tamén aqueles que procuran situar a violencia machista como algo individual ou inevitable, cando existe unha responsabilidade colectiva, institucional e social a de protexer os dereitos humanos e a vida das mulleres. A pesar de que cada vez son máis os recursos destinados a lutar contra a violencia machista e a protexer as mulleres vítimas, non podemos obviar que algo está a fallar. O Convenio de Estambul entende a violencia contra as mulleres como unha violación dos dereitos humanos e unha forma de discriminación contra as mulleres e engloba todos os actos de violencia baseados no xénero que implican ou poden implicar para as mulleres danos ou sufrimentos de natureza física, sexual, psicolóxica ou económica, incluídas as ameazas de realizar os demanditos actos, a coacción ou a privación arbitraria de liberdade na vida pública ou privada. Cada 25 de novembro debemos homenaxear as miles de mulleres e de colectivos de mulleres grazas aos que a violencia machista está no centro do debate político e a única maneira de facer é comprometernos con máis avances. É un obxectivo prioritario de gobernos e administracións acadar a eliminación de todas as formas de violencia que aínda hoxe afectan as mulleres. Para isto é preciso a implicación e concienciación da cidadanía, porque a violencia machista é un problema de todos e todas e, polo tanto, entre todas e todos debemos tentar derribar cos muros de silencio que aínda a rodean. Apelamos á tolerancia cero cos maltratadores para poñer fin a esta repudiable lacra e, xunta con toda a cidadanía, colaborar na construcción dunha Galicia máis solidaria, máis equilibrada e sen discriminación. Polo anteriormente exposto, a Corporación Municipal do Concello de Muros somete a debate esta moción e solicita a adopción dos seguintes acordos: ratificar o compromiso deste Concello coa loita contra as expresións da violencia machista, mellorar a capacidade da detección temperá de todos os tipos de violencia contra as mulleres e os menores dende todos os recursos municipais e en coordinación coa Policía Municipal e os servicios sociais e sanitarios, facilitar na medida do posible a formación do persoal municipal, en especial aqueles que teñen atención ao público para detectar os posibles casos de violencia machista encuberta. Desenvolver campañas divulgativas e preventivas de xeito continuado contra todas as formas de violencia de xénero, con especial incidencia as dirixidas á poboación infantil e adolescente
en coordinación coa comunidade educativa. Promover, a través dos centros municipais para a mocidade, accións dirixidas a este colectivo para a promoción da igualdade e a prevención da violencia de xénero. Impulsar as mesas locais de coordinación interinstitucional contra a violencia de xénero en colaboración coa Xunta de Galicia e a Delegación do Goberno como instrumentos para optimizar a cooperación de todas as institucións e entidades implicadas na loita contra a violencia de xénero. Instar a Xunta de Galicia a incluir a educación afectivo-sexual nos proxectos curriculares dos centros de ensinanza obrigatoria a partir do vindeiro curso 25-26. Incrementar os programas de formación en igualdade e prevención da violencia machista, valorando a súa obrigatoriedade en ámbitos como o sanitario, a educación ou a xustiza ou profesións dentro do eido social. Impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario incrementando a súa contribución para os centros de información á muller, co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de centros de información á muller. Poñer en marcha liñas formativas e de asesoramento a profesionais e familias para a prevención e detección de abusos a mulleres con discapacidade. Fomentar a rede galega de entidades locais contra a violencia machista. Instar ao Goberno de España a renovar o Pacto de Estado contra a violencia de xénero coa incorporación de medidas específicas contra a violencia vicaria e a violencia digital. Revisar os erros do sistema Vigogen a hora de valorar o risco das víctimas. Promulgar unha lei contra a trata de persoas comprometida no Pacto de Estado. Queren decir algo máis? Nada máis, gracias. Nós, por a nosa parte, creemos que neste caso se debe de buscar consenso, así o dixemos na Comisión Informativa. Agradecemos a predisposición do Grupo Popular ou da súa concelleira a un texto consensuado, pero non aceptamos que se acuse a este goberno de deixar pasar a data. De feito, o texto consensuado viña porque xa se traballara nel, e porque a Comisión Informativa foi o día 25 de novembro, que é o día no que se conmemora esta data, e o pleno era xa a data pasada. Inda así, dixémolo xa tamén na Comisión Informativa, creíamos que sí, que era importante traela porque a moción efectivamente trae peticións concretas que creemos que se deben trasladar a todas as administracións, desde a municipal ata a estatal e máis a Xunta. Igual nós non imos a misa do Pilar, pero poñemos a disposición das forzas de seguridade todos os recursos que temos para asegurar a atención ás víctimas de violencia machista, como xa fixemos desde o primeiro día que chegamos ao goberno. Partido Socialista. Bueno, eu quero dicir que isto é unha lacra, é triste ver as noticias que saen día a día ou semana a semana. Toda a forza que podamos facer desde as institucións é pouca, temos que ser exemplo na loita contra este problema que hai. Todo o que digamos ou todo o que fagamos vai ser pouco e gostaríame que un día podamos dicir que este problema se acabe. Señor Lago Álvarez. Gracias, alcaldesa. Vamos a ver, moción consensuada, nada que decir acerca dela, completa, tal. Con toda seguridade esta moción, este tipo de mocións levanse aprobando neste concello desde fai moito tempo. O que me chamou a atención, que sí, menciona usted, que chega todo o pasado que non se houver por parte de algún grupo presentado con tempo suficiente, ao mesmo tempo que se dera con motivo, no lunes 25, algún tipo de acto, concentración, lectura deste manifesto, un tipo de acto como se veu facendo casi na totalidade dos concellos de Galicia. Facer votos para que esta moción que hoxe se aproba, xunto con outras xa aprobadas en diferentes plenos, en diferentes anos, apagamos propia nosa. Apagamos tan propia nosa
que non, vamos a ver, en palabras moi amables e moi cariñosas, que Muros non ten que formar parte de ninguna mala estadística por haber sido denunciado nunha inspección de traballo por cousas que non proceden en absoluto. En definitiva, perfectamente para a miña moción, por suposto que votarei en contra. Perdón, que votarei a favor. Rematou? Partido Popular? Pois creo que te vas a ter que, señor concelleiro, señor Lao, vais a ter que encomendar a Virxen do Pilar para que as mocións se leven a cabo. Esperemos que esta non, pero outras me temo que sí. Nada máis, moitas gracias. Bueno, hai quen se encomenda a santos e hai quen prefire traballar. Son cousas distintas. Señor Lago Álvarez, este ano participouse dos actos que se fixeron nas comunidades educativas, houbo marchas tanto no Colexio Ramón de Artaza como no Ricardo Tobío e participouse deses actos. Non se convocou oficialmente nada dentro do Concello, tamén é certo que estábamos pendentes de como ia ou non ia o tempo, pero sí que preferimos participar da comunidade educativa porque creemos que precisamente eles son quenes máis nos van a dar leccións de como debe ser en quen debemos poñer os ollos e a vista ao futuro. Partido Socialista? Bueno, nós non queremos entrar en ningún debate. A base desto é intentar acabar con este problema. Hai que dar visibilidade desde as institucións, buscar solucións e todo o que sea bo para intentar que dunhas por todas se acabe. Bien. Señor Lago Álvarez? Nada máis que aportar. Partido Popular, quer pechar a intervención? Nada, máis agradecer en todo caso a disposición de todos para que chegáramos a un consenso e sí que é certo que sempre, todos os anos sempre se fixo un esforzo neste sentido e se fixo unha lectura do manifesto que se acordaba previamente. Este ano non foi posible, pero ainda así alegramos de que hoxe se poda facer. Nada máis, moitas gracias. Ben, pasamos a votar entón. Moción a favor, votos a favor de aprobar a moción sobre o Día da Eliminación da Violencia contra a Muller. Votos a favor? Pois queda aprobada por unanimidade dos membros da corporación. Ben, o cuarto punto é unha moción presentada polo Grupo Municipal Popular sobre o Instituto Social da Mariña en Muros. Partido Popular, expoña a moción. Bueno, nesta moción recollemos as queixas que nos fan chegar os colectivos do mar do noso Concello polos problemas que se atopan para facer o recoñecemento médico obrigatorio, poñendo de manifesto, unha vez máis, non é a primeira que este asunto se trae aquí a este pleno, unha problemática que se leva arrastrando xa demasiado tempo. En Galicia hai 10 delegacións do ISM e prácticamente todas elas, nun ou noutro momento, teñen falta de persoal facultativo, pero hai uns anos os problemas das delegacións de Corcubión, Noia e Muros vanse encadeando uns cos outros, o que fai que actualmente para facer o recoñecemento médico pois teñas que desplazarte desde Muros a Coruña ou a Ribeira, sempre e cando consigas unha cita a tempo para embarcar. O Instituto Social da Mariña, unha entidade de dereito público que depende do Ministerio de Inclusión, Seguridade Social e Migracións, cuxos responsables serán os que teñan que poñer solucións a esta problemática que se ve denunciando, como decía, dende hai a tempo, sen que cheguen solucións. Ao contrario, o problema vaise agravando, xa que conflúe con outras cuestións que tamén están afectando a este colectivo. Por estas razóns, pedimos ao Pleno do Concello de Muros demandar ao Goberno estatal as seguintes accións: contratar de xeito urxente o personal necesario para cubrir as necesidades dos centros de detención dos mariñeiros desta comarca e, nomeadamente, do Concello de Muros, dotar ao Instituto Social da Mariña dos medios materiais e tecnolóxicos necesarios para agilizar os recoñecementos médicos a realizar en Galicia e establecer un plan de contingencia que permita atender inmediatamente as necesidades dos mariñeiros mentras se realizan as contratacións e melloras necesarias. Pois, como decía anteriormente, isto é un tema que xa se trouxe este pleno por varias polo grupo do NG, quero recordar, por nós en outras ocasións, pero non se lle está dando solución. As plazas que se están convocando para dotar de personal en ISM son ridículas, sacan 20 plazas, 30 plazas e están obrigando a xente
ahora mismo pois, a desplazarse fora, o agravante de que, por exemplo, pois, o ISM de Muros ten enfermeira pero non ten médico e o ISM de Noia ten médico pero non ten enfermeira. Entón, está a xente pois, facendo unha parte de recoñecemento ali, outra aquí, e iso, bueno, que se entera e que ten a información, porque moita xente se está desplazando incluso hasta Vigo para poder ter os requisitos necesarios para exercer a súa profesión. Creo que é unha petición unánime de todo o colectivo e que supoño, penso que tamén será unha petición de todo este pleno. Repatou? Sí, gracias. Ben, pois, pola nosa parte, como vostede ben dixo, esta é unha petición que xa se trouxo a este pleno por parte do BNG. É un problema que non é de agora, que se ven acarrexando dende fai moitos anos, con distintas cores no goberno, que sigue sin ter solución. Eu creo que máis alá de convocar prazas hai que mellorar as condicións das prazas que se convocan. Non é só aumentar as prazas, pasa como na atención primaria. Se as prazas de médico no ISM non teñen boas condicións, pois non van a ter candidatos para cubrilas. O igual que nos pode pasar coa atención primaria. Nos creemos que é indispensable que se cubran estas prazas e que se poñan todos os medios para que así se fagan. De non facelo, co tempo, tendo en conta que a maior parte dos médicos médicos e médicas que cubren os postos do ISM fai xa bastantes anos que entraron, agora van comezar a xubilarse, e o problema, lonxe de solucionarse, se non se lle poñen medios, vai se agravar. Entón, pola nosa parte, como xa dixemos na comisión informativa, teñen o total apoio. Partido Socialista? Bueno, nós, con esta moción, estamos totalmente de acordo. O outro día, no pleno anterior, creo que foi, estábamos falando de dotar o xubilado de personal, máis do mismo, o sea, están nos quitando cando realmente están, digamos, menguando muros cando nós queremos crecer. Entonces, creo que é moi necesario cubrir as plazas tanto no xulgado como no ISM neste caso. Estamos totalmente de acordo. Señor Laguante? Sí, gracias. Acercar os servicios aos veciños é algo importante, é unha misión que tamén ten encomendado aos concellos. A moción participo inteiramente dela. É algo que hai que pedir unha e outra vez diante da administración competente, que neste caso o seu goberno do Estado. Unha simple recomendación ou petición con respecto ás mocións onde estamos a Xunta, a Goberno, aquí ou alá, que se lle paga un seguimento. Que se lle paga un seguimento hasta onde se poda ir, para que non quede aí os de Muros mandaron un papel, aí quedou o papel, senón, na medida do posible, insistir e reinsistir na petición que se está facendo, tanto a unha administración como a outra. Por a miña parte, nada máis. Ben, Partido Popular? Nada, gracias. Ben, Partido Socialista, queren medir máis? Nada. Ben, entón, xa que non hai máis palabras, pasamos a votar. Votos a favor da moción? Pois queda aprobada por unanimidade dos membros da corporación. Ben, punto quinto. Moción presentada por Muros Centrados sobre a ampliación dos horarios de hostelería no Concello de Muros. Señor Lago Álvarez, expóñanos a moción. Comisión Horario de Hostelería, convocatoria, moción. Bien, no seu momento presentei unha moción que xa había presentado hacía tempo, no mes de decembro, ou non, sí, bien, na que solicito a modificación. Cheguei a non é. Cheguei a Praza de Bastos, perdón. Moción 49. 49, non. Que vou presentar lá. Bien, na súa exposición de motivos, refiro que a hostelería é un sector clave para a economía do Concello, especialmente nunha zona que depende en gran medida do turismo e das actividades relacionadas co ocio. As restriccións horarias poden ter un impacto significativo nos ingresos dos establecementos hosteleiros, afectando non só aos empresarios, sino tamén a traballadores
e a viabilidade económica do municipio. De acordo co artigo 17.2 da Lei 10/2017, de 27 de decembro, é o establecido nos artigos 9 e 10 da Orde de 23 de outubro de 2020, os horarios xerais de apertura e peche de establecimentos públicos poden ser ampliados ou reducidos polas entidades competentes, en función das características do municipio, eventos especiais ou necesidades específicas. Nese contexto, o Concello de Muros ten a oportunidade de apoiar o sector hosteleiro mediante a ampliación de horarios de apertura e peche, atendendo as demandas do sector e tendo en conta factores como o incremento da actividade turística, a celebración de eventos locais ou festivos e a necesidade de adaptarse á realidade económica e social do municipio. Visto que o artigo 9 da Orde de 23 de outubro de 20, en referencia ao artigo 5F da Lei 10 de 2017, 27 de decembro, determina que os concellos poderán ampliar para o seu termo municipal ou para zonas concretas deste os horarios xerais de peche dos establecementos abertos ao público, así como de finalización dos espectáculos públicos, das actividades recreativas durante a celebración de festas e verbenas populares, e visto a total celebración de festas e verbenas populares en todo o noso concello durante o espazo comprendido entre o 20 de xuño e o 20 de setembro do ano que vai vir, do ano 2025, resulta de competencia do Pleno a adopción deste acordo. E visto que a normativa legal de aplicación, mesmo o artículo 9 tal, que refire os concellos mediante acordo do órgano competente, establecerán un número máximo de días naturais o ano en que poden ampliar os horarios de peche establecementos abertos ao público, espectáculos públicos, actividades recreativas, cal resalta a competencia do Pleno neste andar. Bien, a miña proposta de acordo, que en base aos artículos citados, se acorda a ampliación dos horarios xerais do peche dos establecementos de hostelería situados no termo municipal, ampliando en 2 horas o horario de peche dos establecementos ubicados no noso termo municipal, dende o 20 de xuño a 20 de setembro. Pleno do Concello, no amparo da mesma norma, acorda que nas festas populares de Entroido, de Semana Santa e xa deste Nadal de 2024, tanto Entroido como Semana Santa e Nadal de 2025, se amplíen 2 horas o horario de peche dos establecementos, facendo compatible en todo caso o seu desenvolvemento coa aplicación das normas vigentes en materia de contaminación acústica para o caso que se debe. Bien. Se insta a Alcaldía para que adopte as medidas necesarias para garantir que esta ampliación se xusta ao disposto nos artículos 9 e 10 desta orden citada e establecer, darlle publicidade, notificar este acordo ás autoridades competentes, etcétera, etcétera, asinado en Muros a 19 de novembro deste 2024. En definitiva, estou pedindo que en base a competencia municipal se amplíe en 2 horas o horario de peche. O horario de peche, ahora mismo, bueno, pues hai certa problemática en quen é ou quen non é, quen ten competencias para sancionar a calquer establecemento hosteleiro que pudera escaparse do horario permitido. O horario permitido ahora mismo para uns e para outros medianamente pues está cafés, bares, restaurantes nas 2:30, ampliable media hora máis en venres e en sábado e ampliable, según esta normativa, para o seu desaloxo en media hora máis, sempre cando o establecemento, que aquí non os hai, non supere as 500 persoas de aforo. Muros, isto non é un exemplo de santidade, a estadística que teño é de tempo atrás, pero me fala de 12 establecementos sancionados, Muros con unha población de 8.000 habitantes, e Boiro con unha población que dobla ou casi triplica, con 13 sancións no mesmo espacio de tempo. Sanxenxo, con todos os Sanxenxo, con 13 sancións, Vigo xa é Vigo, con 47 sancións. En definitiva, facilitar algo ao sector da hostelería que en ningún caso supoña, nin vai supoñer algo imperativo, o que queira acollerse, se para o caso de que o Concello aprobe esta ampliación, pois simple e llanamente, o que queira pechar a unha, pois pecha a unha, e santas e boas.
non é un mandato imperativo de que teñan que estar abertos máis de 2 horas ou 2 horas e media o que se poda aportar. De momento nada máis, gracias. Ben, Partido Popular? Bueno, nos parece que o punto 4 da súa moción debería ser o primeiro que se debería considerar para falar deste asunto, que ademais a hostelería en Muros ten unhas problemáticas bastante máis alá da ampliación do horario, que hasta ahora pois se ven facendo desde fai xa bastantes anos. Os estabelecementos que deciden solicitar unha ampliación de horario solicitan, e para os días que van a abrir, días de festa ou sinalados, e abren e punto, non teñen máis problema, pero creemos que si sería necesario establecer un procedimento participativo con o sector hosteleiro, porque sí que teñen outras problemáticas, como pode ser a ordenanza de terrazas, que xa hai tempo que lle ven preocupando bastante o sector, e, bueno, outros temas de interese para eles que creemos que sí sería eficaz e beneficioso tratar con este colectivo. Non sabemos se pedir a este goberno un diálogo participativo, que é a mellor unha mostra refrenable de optimismo por a nosa parte, polo do señor Lago, pero bueno, por insistir que non quede, pero acordar unha ampliación do horario con carácter xeral sin ter antes en conta o sector non nos parece a mellor das ideas, a verdad. Rematou? Sí, gracias. Bueno, pola nosa parte nos creemos que apoiar o sector, pódese apoiar o sector hosteleiro de moitas maneiras, sen necesidade de que tengan que pechar máis tarde cos consecuentes prexuicios, tanto para traballadores como para a veciñanza. Di a voceira do Partido Popular que este goberno non consensúa nada cos hosteleiros. Bueno, pois xa tiven varias veces a Asociación de Hostelería sentada no meu despacho, sempre se falou con eles e saben perfectamente que poden chamar tanto a área de promoción económica, tanto a alcaldía como a área de turismo, que sempre se lles abriron as portas. E máis, trabállase dunha forma moi boa con eles, porque por primeira vez están facendo promoción das actividades turísticas que se fan no concello. Será porque lles ofrecemos a posibilidade de facelas. Enseguida estiveron pola noite, non houbo que inventar a pólvora ni nada máis. Foi, mira, temos estas actividades, comentáronselle, eles dixeron, pois xa nos interesan iso. Vai ser que sí, que traballamos bastante con eles. Coas queixas que hai na actualidade por parte da veciñanza en relacións aos ruídos, aos horarios e demais, creemos que non procede ampliar horarios e por conseguinte ampliar estas molestias que se están dando. Non é, nin moito menos por parte de todos os hosteleiros, hai moitos establecementos, a maioría dos establecementos de hostelería do noso concello traballan de forma impecable, pero sempre hai quen se excede, por dicir de alguna forma, e provoca importantes problemas coa veciñanza que temos que vivir todos. Uns queren traballar e outros queren descansar e poder dormir. Parecenos que non corresponde esta ampliación generalizada de horarios, e sobre todo cando na actualidade se pode xa pedir a ampliación horaria en datas puntuales e xa se fai, pois en datas como Entroido, como pode ser fin de ano, como poden ser as festas parroquiais e demais, onde a maior parte dos establecementos que así o queren se acollen a esta ampliación horaria e non hai máis problema. Unha ampliación horaria xeralizada nos creemos que vai dar máis problemas que outra cousa. Entón, como xa dixemos na comisión informativa, non imos apoiar a moción. Partido Socialista? Bueno, nós compartimos un pouco o que di a señora alcaldesa, mas o que di a portavoz do Partido Popular. Non creemos necesario nunha norma xeral de todos os días hasta tal hora. Vemos que estes últimos anos atrás se foron dando permisos especiales para fechas señaladas
eu vexo totalmente razonable, porque realmente cando hai xente, se aglomera, se move un pouco o pueblo, son esas fechas, pois aí permítese pois abrir hasta máis tarde, eu vexo totalmente razonable, pero como norma xeral non o vexo, porque ao mellor, poño un exemplo, ao mellor un 3 de xullo, un martes 3 de xullo, pois ao mellor non é tan necesario se despois vamos ter descontentos os veciños. Eu, bueno, nos vémoslo así, entonces, o sea, casos puntuales, basicamente, non o vexo como unha norma general. Señor Laguardia. Sí, de forma telegráfica, moi telegráfica. Vamos a ver, para os sectores tamén ben, etc. Pero eu insisto que non é, que eu propoño, non é imperativo. Que en ningún caso se lle vai a obrigar a calquer establecemento de hostelería a ter aberto hasta tal hora. Que non é imperativo en absoluto. Entón, o que se pudera dar, falar do sector, falar do sector. Na miña biblioteca, pois, se fala moito do sector, teño unha información de prensa, unha xuntanza no despacho da alcaldía, que se lle prometeu que se iba a facer certos folletos informativos, eu ainda non os vi por diante. Se falar co sector, pois supón, falar, prometer e acontecer e non ir para diante, pois malo como é. Pero insisto, xa remato, de que en ningún caso, isto, o posible acordo que se pudera adoptar, ten carácter imperativo. O que quero fai uso dele ou tal. Se pode tratar, bueno, pois, por un vídeo terminado, pois mira, que non sea tanto tempo, ou que sea nos fins de semana, ou que sea, por exemplo, ahora mismo, tempo de Nadal. Para a señora alcaldesa que si hubo peticións, tal, pero non vi resolución alguna do Concello. Todos os días ando encima do boletín oficial da provincia, non vi resolución ninguna do Concello de Muros acerca das ampliacións de horarios en momentos determinados. Bueno, iso me preocupo, tanto sea do DOGA como sea do boletín oficial da provincia, de miralo, estar un pouco ao día do que se está facendo aquí en Muros e o que se está facendo tamén en outros concellos, sobre todo os concellos da Contorna. Nada máis e moitas gracias. Ben, Partido Popular? Nada máis, gracias. Bueno, pola nosa parte, digo vostede que non é imperativo, non os locais non teñen por que abrir, pero a veciñanza sí que vai ter, non é imperativo, os locais non teñen por que abrir, pero a veciñanza sí que vai ter que soportar de forma imperativa as molestias derivadas dos locais que se acollan a esta ampliación. Entón, nós aquí non o vemos necesario para a hostelería, porque creemos que a hostelería de Muros ten virtudes suficientes como para ter que acollerse a ampliar horario, teñen de sobra demostrado a súa capacidade para dar un bo servicio no horario que teñen, pero precisamente naqueles sitios onde si hai molestias derivadas dos ruidos, a ampliación os veciños van a ter que soportar de forma imperativa. Entón non creemos que proceda a ampliación. Partido Socialista? Nada máis. Ben, señor Lago Álvarez, quere pechar o turno? Sí, alcaldesa, gracias. Ben, pasamos a votar entón. Votos a favor da moción? Abstencións? Votos en contra? Pois queda rexeitada a moción. Ben, punto sexto, moción presentada por Muros Centrado sobre a modificación da ordenanza fiscal do regulamento da Praza de Abastos. Señor Lago Álvarez. Sí, rápidamente. Praza de Abastos. O Concello dispón de unha ordenanza que é aplicable dende o 5 de maio do ano 2009. Pasaron 15 anos polo medio, e posiblemente sexa necesario modificar a ordenanza. Bien, exposición de motivos, considerando a importancia da tal normativa fiscal que regula a Praza de Abastos fiscal, as novas necesidades e realidades do comercio local, observando a necesidade de promover o sonomento sostible do mercado, incentivar a participación dos comerciantes, mellorar a experiencia dos consumidores, nese espacio emblemático, tendo moi en conta que a ordenanza
a que me retiro por competencia propia e indelegable, aprobado en ese momento polo pleno da corporación, polo que a competencia tal, veño propoñer o siguiente. Estou lendo, me perdonades porque sempre me falta algo, deixei o pé os asuntos de pleno, deixemos. Estou lendo a ordenanza que chegou a Comisión Informativa, ordenanza primeira. Queda moi claro que me estou a referir sea a ordenanza e sea o regulamento que regula a Praza de Bastos. Queren copia do dictamen da comisión? O resto non se modificou, eu tanto non isto. Bien. Falo da revisión de taxas de tarifas, realizar unha revisión exhaustiva de taxas de tarifas, apoiar os comerciantes actuales e futuros, considerando a situación económica actual, promovendo condicións. Bien. Flexibilizar os horarios, obrigar a posibilidade, flexibilizar horarios de apertura e pecho dos postos, etc. O 3, estímulo a participación, incentivos para fomentar a participación, tal. Mellora de infraestructuras e servicios, desde onde se poda chegar, destinando recursos, desde onde se poda chegar, etc. En consecuencia, a resolución que o Pleno do Concello acorda si procede ao proceso de modificación da actual ordenanza e do regulamento en base ao seguinte, realizando, xa dixen, revisión de tarifas, combatar, avaliando a posibilidade, flexibilizar horarios, introducindo incentivos para fomentar a participación, destinar recursos, a mellor posible, para a mellora das infraestructuras, implementando estrategias de promoción e marketing, etc., para aumentar a visibilidade da praza. En definitiva, adaptar un tanto ao tempo en que estamos. Se falamos do precio público de ordenanza, a ver se fui capaz, muy forte, sí. A ordenanza fiscal reguladora da taxa por ocupación de prestación de servicios no mercado municipal da Praza de Bastos, concretamente o artigo onde se recolle os usos da ordenanza, ainda que non se pecha o artigo de artículos alimenticios, unha cousa outra e outra. Perdón. Vamos a ver. Concretamente, o artigo 4, apartado 3, autoriza a venda de todos os produtos alimenticios, de forma excepcional e con autorización da Xunta de Goberno do Concello poderás autorizar outra actividade que non sexa o comercio de produtos alimenticios, con finalidade de mellorar os servicios e oferentes para tal. En definitiva, con isto, iniciar un proceso de discusión e debate dentro de órganos colexiados, primeiro con os servicios técnicos, se poder facer unha proposta, canto ao tema fiscal, tanto a ampliación, e despois a nivel de misión debatir que podemos facer a Praza de Bastos para incentivala, para que teña moitos máis puestos, que teña ocupados os puestos, por suposto, e que teña máis afluencia de o que intento con esta moción é iso, entrar en debate, non ahora mesmo, no seu tempo, no seu momento, que se inicie o proceso de modificación da actual ordenanza, regulamento, meramente en base a isto que acabo de apuntar, pero aberto a todo tipo de consideracións con a miña parte, que no seu momento, se isto prospera, no día de hoxe facerei unhas propostas moi concretas para dinamizar a Praza de Bastos, propostas de modificación da ordenanza fiscal, proposta de modificación do regulamento municipal, por certo, que é un gran regulamento, Foi, supostamente, me dá a impresión de que foi feito no ano 2009 co goberno PP Bloc, un gran regulamento. Listo de momento. Como tú? Partido Popular? Bueno,
Efectivamente, pois o mercado contra Praza de Abastos, contra as dúas ordenanzas, un regulamento municipal e, bueno, pois unha ordenanza fiscal que determina a taxa. A nos parecenos que efectivamente tanto un como outro merecen pois unha revisión, unha relectura para tratar de adaptarla aos tempos que corren hoxe en día e máis tendo en conta pois o declive que está sufrindo a Praza de Abastos, que está á vista de todo o mundo. Buscando, bueno, pois unha maior flexibilidade e facilidades para, con outras fórmulas ao mellor ou con outro tipo de estructuras ou de servicios que se podan ofertar ali. Parecenos ben que se revisen e estamos a favor da moción. Nada máis, gracias. Nós, como xa anunciamos na comisión informativa, tamén estamos pola modificación das dúas ordenanzas, tanto do regulamento como da ordenanza fiscal. De feito, xa se está traballando nese camiño. Sobre a ordenanza fiscal hai que ter en conta, bueno, a nos o prezo trimestral non nos parece exagerado, sí que se pode revisar, non nos parece exagerado. Sí que o que xera controversia é a cota tributaria o canon mínimo da adxudicación, pero aí hai que ter en conta, en neso estamos traballando, que o canon mínimo da adxudicación corresponde ao 6% do valor do inmoble do prezo de mercado, non do prezo catastral. Entón hai que facer a tasación para poder sacar a concesión en prezo. Sabe que estes postos teñense que dar por concesión, entón tense que elaborar todo o expediente de concesión, e aquí era onde falábamos na comisión informativa que sí, o regulamento, eu tamén creo que é un regulamento bo, pero que se fixo nun momento que non é o momento de agora e que hai que adaptar, non? Pero sí, coincidimos en que é un bo regulamento, moi completo, é un bo regulamento en xeral, pero agora, despois de 15 anos, pois necesita adaptar, sobre todo despois de 15 anos, onde pouco se fixo pola Praza de Abastos. En canto ao punto 3, que comentaba vostede, que se autorizase a venta de todos os produtos alimenticios e de forma excepcional e coa autorización da Xunta de Goberno do Concello poderás autorizar outra actividade que non sexa o comercio de produtos alimenticios coa finalidade de mellorar os servicios que se ofrecen aos usuarios da Praza de Abastos. Estamos falando que fala de forma excepcional. Entón, nos entendemos que unha autorización excepcional non colle na concesión. Por eso, apuntábamos na comisión que era tamén necesario modificar o regulamento. Porque nos creemos que con esta autorización excepcional, sí, serviría para un momento puntual, se quixese facer algunha feira de algo distinto ou nunha época concreta vender produtos diferentes aos produtos alimenticios, sí que podería ter cabida neste punto, pero nos encontramos moitos inconvenientes a hora de quitar a concesión, porque nunha concesión non podes autorizar algo excepcional, donde aí a necesidade da modificación do regulamento. De todas formas, como xa dixamos na comisión, nós estamos pola labor de modificar e de adaptalo, e todo o que sexa mellorar para dinamizar a plaza vai ter o noso apoio. En esa área estamos traballando. Así que xa lle anuncio que nós imos votar a favor da moción. Partido Socialista? Bueno, nós, o mercado, un edificio emblemático aquí en Muros, como ben dicía a señora alcaldesa, sabemos que xa se está traballando en eso, en mellorarlo, pues, cambiar un poquinho o regulamento, adaptarlo aos tempos nos que estamos. Estamos tamén totalmente de acordo en cada moción. Nada máis. Señor Lago Álvarez? Por miña parte, insisto, simplemente repenicar o que xa dixen. Quixera que se abra debate sobre o reglamento e a ordenanza fiscal que se dará, se é aprobado isto, pois no seu momento. Solamente eso. Partido Popular? E nada máis, que esperemos que conten co resto da corporación para facer esas modificacións. A pleno teñen que vir, así que
hai que contar coa corporación que a pleno teñen que vir. Partido Socialista? Nada, sí. Señor Lago Álvarez, quere pechar o turno de intervencións? No, isto é outra vez. Ben, pois pasamos a votar entón. Votos a favor da moción sobre a modificación da ordenanza fiscal para a Praza de Abastos. Pois queda aprobado por unanimidade dos membros da corporación. Ben, punto 7º. Moción presentada por Muros Centrados sobre a creación do regulamento da Xunta de Portavoces do Concello de Muros. Señor Lago Álvarez, dispoña a moción. Sí, bien. Sí, bien. Moción de ampliación, selección. Sí. 31, vamos a ver. Moción 23 Bueno. Moción de creación do regulamento da Xunta de Portavoces do Concello de Muros. Considerando a importancia de establecer normativas claras e transparentes ao funcionamento interno do Concello de Muros, reconhecendo o papel crucial da Xunta de Portavoces na toma de decisións e a coordinación entre os diferentes grupos políticos e observando a necesidade de regular as funcións, responsabilidades, procedimentos da Xunta de Portavoces para garantir un desenvolvemento eficiente, democrático, trilateral, visto que a posibilidade de conseguir a Xunta de Portavoces está prevista no artículo da Lei 1785 da Lei da ATAN. Bien. Da competencia do Pleno, a creación do regulamento da Xunta de Portavoces, do Xunta do Pleno tal. Objetivos, funcións, etc. Proposta de resolución siguiente. Iniciar o proceso de creación e aprobación do regulamento da Xunta de Portavoces. Consultar representantes dos diferentes grupos para recoller as súas achegas e garantir a representación equitativa na redacción do regulamento. Establecer un prazo para a presentación e discusión do borrador do regulamento, permitindo a participación de todos os interesados. Votar a aprobación do regulamento no seu momento. Bien. E instar a asignación de recursos necesarios e a colaboración dos diferentes grupos políticos para garantir un proceso democrático consensuado na creación de tal. Bien. Hasta ahora mismo, por Xunta de Portavoces, temos un grupo de WhatsApp. En algún momento, se nos di, eu entendo, por razóns de eficacia administrativa, se acude ao grupo de WhatsApp. Pero igual o grupo de WhatsApp leva 3 meses sin saberse de que ou do que non, o que está pasando ou que non. Bien, a todo isto, o tema da Xunta de Portavoces puder incluirse dentro do que é un reglamento orgánico municipal que máis concretamente dentro dese posible tamén reglamento de tal. Dixo que facía, un problema ningún, vou presentar unha moción por urxencia pedindo por parte do Concello creación do regulamento orgánico municipal do Concello de Muros, donde puder, por suposto, tamén cabe perfectamente, incluir as competencias ou non da Xunta de Portavoces, etc. Visto lo visto, se o considerar manso e humilde de corazón, e o xeño durame 3 minutos, retiro a moción, me paga expresamente de crear un regulamento da Xunta de Portavoces, presento un sin máis. Volvo ao mismo, non se trata, xa aprobamos o seu ron, non señor. Iniciar procesos de papeles, revisar, acontecer e facer o millor que se pode. Efectivamente, que este regulamento pode estar incluído no ROM, pero xa xunto con outras moitas máis cousas, como sería tamén a participación veciñal, dos veciños nos andares do Concello. E queredes ser, sin problema ningún, se o problema, se a cuestión pode ser así de sencilla, retiro a moción e presento por urxencia a moción
de creación, instar, ou como se queira decir, de empezar a falar de ter un reglamento de organización municipal. Ben, entón, para aclarar un pouquiño o procedimento, a retirada da moción, como agora mesmo é un dictame de comisión informativa, tense que votar. Vostede pode pedir a retirada da moción e someteríamos a votación. Entón, se queren debatimos a retirada da moción, se queren sometémola a votación ou deixolle a elección. Temos que sometelo a votación porque agora mesmo é dictame de comisión informativa. Chega aquí como dictame. Non se me dá ninguna pista. Bueno, pois entón vamos a deixar expoñer un turno de palabras a ver se lle dan pistas. Partido Popular. Bueno, nós efectivamente entendemos que o que propón o señor Lao, que é o regulamento da Xunta de Portavoces, debería ir dentro do regulamento orgánico municipal, pero a verdad é que non temos ningún inconveniente pois empezar por regular esta figura, tendo en conta que non se nos convocou nunca unha Xunta de Portavoces e que ni siquiera está constituída en este Concello, a pesar de que desde o primeiro día e desde o pleno de Constitución a solicitamos, pero, bueno, o asesoramento é un órgano consultivo e está claro que o Goberno prefire asesorarse previo pago de servicios e non co resto da corporación. Nós non temos ningún problema en votar a favor desta moción, que se empece a traballar un reglamento de unha Xunta de Portavoces e se continue traballando en un reglamento orgánico municipal que ademais nos parece que é moi necesario nas circunstancias actuais. Rematou? Sí, gracias. Ben, bueno, pola nosa parte, direille que o grupo de WhatsApp non é unha Xunta de Portavoces, é unha ferramenta extraoficial e informal para axilizar comunicacións, pero que non ten ningún carácter vinculante. Neste Concello non hai Xunta de Portavoces dende fai 8 anos. Nin hai agora, nin a houbo con outras alcaldías. Ou polo menos a min, que fun portavoz, nunca se me convocou tampouco a unha Xunta de Portavoces. Sonlle cousas que pasan. Pero sí, nós creemos que a Xunta de Portavoces se debe regular no Regulamento Orgánico Municipal. Entón, pola nosa parte, se propón a retirada da moción para movelo a parte da aprobación do RON, imoslle aprobar esta retirada. Partido Socialista. Reitero no que dixo o señor alcalde, igual. Ben, entón, despois deste turno, quere someter a votación a retirada da moción? É que o... Non se me dá a pista. Bueno, Manolo, díxenche que nós que sí que che votábamos a retirada e que che apoiábamos o do RON. Sí, vamos a ver, en unha parte, sin problema ningún. Sin creación do regulamento que va a estar en unha parte se le engade este regulamento aprobado, que se pode aprobar, pasará a formar parte do reglamento orgánico municipal. Como vemos. Esas pistas se todas horas. Queredes facer un receso e falamos do tema, porque se nos poñemos así a falar uns por un lado e outros polo outro, non imos respetar os turnos de palabra e vaise complicar o asunto. Se queren, facemos un receso e debatimos este tema. Entón, bueno, vou propoñer facer un receso de 5 minutos. Despois deste receso, señor Lago Álvarez, quere retirar a moción? Non retiro a moción, pido que se vote a moción. Ben, pois, entón, segundo turno de intervencións. Señor Lago Álvarez. Por a miña parte xa o manifestado, quero con esta proposta de creación de un regulamento darlle vida a Xunta de Portavoces do noso Concello. En todo caso, que se é necesario un RON, por suposto que é necesario un RON, é que a posible aprobación ou posta en marcha deste acordo de creación, pues, ir a aprobar un reglamento orgánico e incluir o mismo reglamento
da Xunta de Portavoces dentro do Reglamento Orgánico Municipal. Hasta aí. Partido Popular? Bueno, que xa dixemos antes, a nós tamén nos parece que o contexto máis acaído sería un regulamento orgánico municipal, pero tampouco nos parece, bueno, pois nada descabellado, ya que hablamos de pelos, empezar por tratar de poñernos de acordo en un regulamento para unha xunta de voceiros do Concello. Rematou? Sí, gracias. Ben, pola nosa parte creemos que a Xunta de Portavoces debe estar recollida dentro do ROM. Estáse traballando xa no ROM e nós non queremos incumplir acordos plenarios. Entón, se hai un acordo plenario que diga que hai que elaborar un regulamento de Xunta de Portavoces, sabería que que elaborar un regulamento de Xunta de Portavoces. E nós queremos crear un regulamento, o regulamento de ordenación municipal. Entón, para a nosa figura e o ROM, imos a votar en contra desta moción. Partido Socialista. Nada máis que iso. Ben, señor Lago Álvarez, quere pechar o... Nada máis que decir. Ben, entón, votos a favor da moción do señor Lago Álvarez? Abstencións? Votos en contra? Queda rexeitada a moción. Ben. Punto 8, mocións por urxencia. O grupo de goberno traemos unha moción por urxencia. Señora Rivadeneira. Quitaste un para cada uno. Vale. Ben, pois, primeira parte, a exposición da urxencia. Señora Rivadeneira. Bueno, pois nos traemos aquí hoxe esta moción. Fala un poquinho máis alto. Vale. Traemos hoxe aquí esta moción. A urxencia ben dada polo feito de que no Colexio Ricardo Tobío, Esteiro, está sufrindo unha vaga de roubos. Concretamente, sufreu 3 roubos en 4 meses. Estáse creando unha clara situación de inseguridade no centro educativo e, de acordo coa dirección do centro, presentamos hoxe aquí esta moción por urxencia. Sobre a urxencia. Partido Popular? Bueno, parecenos se así, que hai destas últimas datas sabemos que en Esteiro hai bastantes actos vandálicos de diverso tipo, nos mesmos denunciamos aquí algúns, non hai moito tempo, non temos problema en votar a urxencia. Partido Socialista. De acordo? Señor Lago Álvarez. Sí. Sobre a urxencia, primeiro. Todo, sí. O tema é importante, a cuestión de instar a Xunta, a cámaras e demais, pois bien. Por a miña parte que se debata. Alguén quer engadir algo máis? Ben, pois pasamos a votar a urxencia entón. Votos a favor da urxencia? Queda aprobada a urxencia por unanimidade. Pasamos a debatir a moción. Señora Rivadeneira. Bueno, antes de dar lectura á moción, quero dicir, como xa dixen na urxencia, que esta moción foi enviada ao centro educativo e conta co seu gusto bo. Bueno, foron eles tamén as medidas que nos pediron, outras que outros éramos aquí, e que entre todos podamos instar a Xunta de Galicia as cuestións que veñen a continuación. Eles fixeron xa dende o Consello Escolar e tamén desde a dirección do centro, e, bueno, piden a axuda de todo o pleno para ter máis voz e máis forza, nese o caso. Nos últimos meses, o centro plurilingüe Ricardo Tobío, situado na parroquia de Esteiro, foi obxecto de varios actos delituosos, concretamente roubos,
que supoñen un perxuízo económico que supera os 10.500 euros. Estes feitos están a xerar unha fonda preocupación tanto na comunidade educativa como no conxunto da veciñanza, debido ao seu impacto negativo na seguridade do centro e no normal funcionamento das actividades lectivas. A perda de material necesario, xunto coa sensación de inseguridade provocada por estes incidentes, está a perxudicar directamente o desenvolvemento diario das tarefas educativas, afectando tanto ao alumnado como ao persoal docente. Ademais, este centro presenta tamén certas necesidades en materia de rehabilitación das súas instalacións, que deben ser atendidas para garantir unhas condicións adecuadas de habitabilidade, funcionalidade e seguridade para o alumnado, o persoal docente, os traballadores municipais e toda a comunidade educativa. Dada a gravidade dos acontecementos e a urxencia de evitar que estes feitos se repitan, resulta prioritario adoptar medidas inmediatas para reforzar a seguridade do centro e instar a Xunta de Galiza como administración competente a que acometa accións concretas de mellora e mantemento das instalacións. Por todo isto, propoñemos para o seu debate e aprobación, se procede, os seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galicia a adoptar con carácter urxente medidas de prevención e reforzo da seguridade no CEI plurilingüe Ricardo Tobío, tales como a instalación de sistemas de videovigilancia, alarmas ou outra medida que considera axeitada para evitar novos roubos ou actos vandálicos. Segundo, instar a Xunta de Galicia a levar a cabo as obras de mellora precisas para garantir unhas instalacións seguras, accesibles e en bo estado, que ademais de garantir o benestar dos e das usuarios, supoña ademais unha mellora na eficiencia enerxética, como pode ser o cambio de ventás ou unha renovación na instalación eléctrica. Terceiro, dar traspaso deste acordo á Consellería de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidade e a dirección do CEI plurilingüe Ricardo Tobío. Ainda que non o comentei cando dixen a urxencia, pois estes días é certo que hai un clima máis de seguridade e preocupación, porque o último roubo foi concretamente o martes, e cando chegaron ali os primeiros en entrar foron traballadores municipais e xa se deron conta de que algo pasaba no cole e unha vez que encontraron unha fiestra rotra pola que había entrado, viron que había varios desperfectos e así puso un pouco a funcionar a maquinaria para proceder a denuncia. No cole non había alarma xa aí, non a deixan instalado. Hai un sistema de alarma de videovigilancia que, deixa moito que desexar. E as persoas que entran a roubar son coñecedoras deste feitos. Moi ben, nos queremos engadir un último párrafo, que sería que o Concello de Muros incremente a vigilancia nesa zona e nas instalacións, porque a seguridade é un tema que se terá que ocupar, non nas instalacións, pero si no entorno do que se terá que ocupar o Concello. Non nos parece que sea mala idea que se reforce, porque non solamente no CEI Ricardo Tobío onde se están producindo estes feitos, hai máis sitios que están sufrindo vandalismo, entonces, sobre todo espacios públicos. Entonces creemos que sería bo que na medida do posible se reforzara a vigilancia nas instalacións. E a Guardia Civil sería este tamén, claro. Como redactaría a emenda? Que o Concello de Muros incremente a vigilancia nas instalacións e no entorno e se solicite o apoio das forzas e corpos de seguridade do Estado para tamén reforzar estas labores de vigilancia e control nas instalacións e no entorno. Sería instar aos corpos e forzas de seguridade do Estado a incrementar as medidas de seguridade e vigilancia e por parte do Concello de Muros aumentar tamén estas medidas de seguridade. Entendo que a Policía Local tamén entra dentro dos corpos e forzas de seguridade. Pero non depende do Ministerio do Interior, que depende do Concello. Claro. Insistiría un pouco que se inclúan máis... Podémoslo poñer en 2 puntos. Un cuarto que insta o Ministerio e un quinto referido ao... Por exemplo, o Sí, están vigilando. o turno de tarde da Policía Local, por exemplo,
Sí, no, pero sei que hai máis sitios que están sufrindo vandalismo, entón é evidente que hai algunha pandilla en activo. Entón, bueno, ao mellor, pois, cunha labor policial máis eficiente, máis coordinada, pois se pode dar con esta xente e, bueno. Cando fora en Louro, aí aumentaron a vigilancia a Guardia Civil e ao final, a ver, non sei en que quedou, pero comentaron sobre que xa andaban detrás de X. Por eso digo, bueno, que se coordinen entre eles e que estou segura de que poden facer, bueno, presión para que isto cese, eso. Podemos engadir un cuarto punto que sexa instar os corpos e forzas de seguridade a incrementar tarefas de seguridade e vigilancia. Se podo dicir algo, sí, se me permites? A mí o que me trasladou a seguridade, a Policía Local e a Guardia Civil é que si é certo que se está aumentando a vigilancia, pero, bueno, hai que ter máis probas, non se pode acusar a nadie sin probas e sin saber seguro quen son. Entonces, bueno, dime que sin cambiar os sistemas de seguridade do instituto, que é moi complicado, ou ben os colles dentro, ou ben é moi complicado ser recurso, claro. Sí, bueno, pero xa vai... Vai incluído todo? Vai incluído. Sí, sí. Sí, vai un pouco todo incluído, dijo. Bueno, pois, se vos parece ben, engadimos o punto de instar os corpos e forzas de seguridade, incrementar as tarefas de seguridade e vigilancia. Entendo que se non poñemos do Estado, que xa nos referimos tanto do Estado como aos municipais. Se vos parece ben. Non... Engadimos entón ese cuarto punto. Pois continúe que seu turno de intervención. Nada, pero, bueno, simplemente que eso, que sabemos, somos conscientes, porque xa tamén nos teñen trasladado, e xa hai meses que, pois, bueno, que se están producindo este tipo de feitos. Nos tamén trasladamos aquí este pleno en relación coa zona do Recheo, do Paseo, e, bueno, pois todo o que sea mellorar as instalacións do centro e ter hacer labor preventiva deste tipo de feitos, pois sempre bon. Rematou? Sí, gracias. Partido Socialista? Bueno, pouco máis que dicir, porque xa non é de agora. Eu son de Esteiro, leva anos habendo actos vandálicos, roubos en Esteiro, que si entran, que si rouban un ordenador, que non se queda. Entonces, todo o que pagamos é pouco, pois se podemos, pois eso, instar a policía, a Guardia Civil, que melloren a vigilancia, pois moito mellor. Se pode mellorar a infraestructura do colegio, pois con cámaras de vigilancia, mellorando as ventanas que son bastante accesibles. Nada, es todo o que sea mellorar para evitar eso, pois benvido sea. Señor Lau Álvarez? Sí, pouco que aportar, eu creo que xa manifestastes todos de forma clara e expresa, e de forma clara e expresa tamén está reflexada na moción que se trae a este pleno. Mira para adiante, exposición, nudo, desenlace. Os términos da escritura, exposición, nudo, desenlace, aceptar que é moi boa idea a proposta do PP, que o Concello aumente a vigilancia con medios propios ou apelando a diferentes corpos de seguridade que podan actuar en muros. O problema hai que atallalo, se isto ten posibilidades, estar a xunta para unas, para outras, e, sobre todo, o colexio ten alrededor de 50 anos. Por iso fíxose exactamente no mesmo ano que o de aquí. No, o ano antes. O colexio cumpleu 50 anos o curso pasado. 50 anos, sí, justamente. Normal que necesite de reformas. Sí, e estes días que entraba agua tamén, etc. E non está de máis recordarlle a autoridade educativa que lle bote unha man ao colexio que boa falta lle fai. Nada máis a agradecer. Bueno, antes de nada imos a votar a emenda para a súa inclusión e logo damos paso ao seguinte turno. Votos a favor de incluir a emenda?
Pois queda incluída a emenda. Ben, segundo turno de intervención, señora Rivadeneira. É que non hai moito máis que dicir. Nos trasladamos aquí a preocupación de toda a comunidade educativa deste centro e todo o que este nas nosas mans facer para intentar resolver este problema, pois vamos a facer. Calquer pai, nai ou persoa que teña o seu cargo un neno quere deixalo no cole ou na parada de autobús con toda a seguridade de que vai a volver a casa igual que o deixa. E, bueno, hai veces que chegan un pouco alterados, cando chegan ao cole se encontran desperfectos, ventanas rotas, se enteran de que houve roubos, van a coller o ordenador que é a súa ferramenta de traballo en outros casos, non o teñen, e, bueno, é un gran prejuízo da comunidade educativa e, sen dúbida, os máis afectados acaban sendo sempre os nenos. Partido Popular? Nada máis, gracias. Partido Socialista? Non, es que dicir, hai que actuar. Señor Lago Álvarez, por muro centrado. Nada que aportar, nada máis que aportar. Ben, entón, pasamos a votar. Votos a favor da moción? Pois queda aprobada por unanimidade. Vale, seguimos no punto de mocións de urxencia. Hai máis mocións de urxencia? Servidor. Os tres, por lo menos. Secretaria, o que te podo, pero con permiso, pasarlle a moción, copiar a todo. En Word, sin problema ningún para non ter que... Vale. Non. Señor Lago Álvarez, expoño a urxencia. Expoño a urxencia. Bien. A urxencia vendada pola recomendación que se me fixo na comisión informativa, que é de presentar unha proposta, unha moción tamén de creación de algo necesario para este e para moitos concellos, un reglamento orgánico adecuado. Do que vimos ahora mismo, xa manifestado que, bueno, simplemente a urxencia por eso, porque non ten un reglamento. Despois argumentarei o resto do particular. Ben, Partido Popular sobre a urxencia. Bueno, entendemos a urxencia en relación ca moción que presentou antes pola Xunta de Portavoces. Non temos problema en tratalas e todo o mundo está de acordo que facemos, non temos problema en tratalas. Bueno, nós sobre a urxencia creemos que a pode traer sen problema ao pleno de xaneiro e debatila no pleno de xaneiro. Non llevemos a urxencia de aprobala agora. Partido Socialista? Exactamente o mismo. Ben, señor Lago Álvarez, sobre a urxencia. Sobre, acerca do pleno de xaneiro, bueno, xa sabía que non se me daba pista ningún, pero bueno, eche o que hai. Vamos a ver, hai que entender que hai que deixarnos facer propostas, É que non estou falando de que, non digo en ningún caso, en 2 días pois xa vai estar feito isto, elaborado isto, sino abrir un proceso de os trámites para a aprobación e creación, que non se fai tampouco en 4 días nin un mes. Ahora, se seguimos a mesma mecánica de non querer aceptar as mocións que se podan presentar por urgencia e dar por alternativa, para dentro de 2 meses pois xa falamos e xa acontecemos. Non vamos nada ben, porque me dades todas as ansias a vida se por haber, para reclamar en un sitio no outro en outro. É que non lle pesa a ninguén, non vou pagar, que nos recomendou o cardiólogo, recomendou o cardiólogo, o día 5 de junio deste ano, me volveu a recordar, nada máis de momento.
Partido Popular sobre a urxencia. Nada máis, gracias. María, se ven dada polo cardiólogo da urxencia, e toda a verdade. Sí, tamén verdad. Si o recomendo o cardiólogo, non? Eu creo que os cardiólogos recomendan outro tipo de medicinas non tan alternativas, pero bueno. Non creo que poida dicir vostede que non se lle trouxeron mocións a este pleno. Todo canto presentou, trouxose. Non... pero a urxencia hai que argumentar a urxencia da moción. Pudo ter proposto na comisión a modificación pedindo o regulamento municipal en lugar do regulamento da Xunta de Portavoces. Eu entendo que o tema do regulamento orgánico municipal pois é outro punto diferente, non se lle deron prioridade. Dixenllo dende o primeiro momento. Non creíamos que fose a Xunta de Portavoces a ferramenta que era o ROM e que podía traer en xaneiro. Mais pista que esa non lle podía dar. Partido Socialista? Escoitou, señor Manuel. Escuta, me toca el contexto. Sí, toca ahora. Señor Lavallo. Me toca a mí. Vamos a ver, non hai que desdecirse en 3 minutos, desdecirse de lo que se acaba de decir aquí. Vamos, que xa nos queja. Estou eu aquí, non son o pintín do pueblo, que teño capacidade para entender e máis para reter o que teño que reter, sin duda ninguna. Non queredes? Pois non queredes, non pasa nada. Pero insisto, haberá máis mocións unhas e outras. E as que non se traen a pleno de maneira ordinaria, pois xa habrá unha autoridade que diga teñen ustedes obligación de levarlas a pleno. Nada máis. Partido Popular? Nada máis, gracias. Bueno, ninguna autoridade nos pode impoñer o que votar ou o que non sobre a urxencia ou non dunha moción. Partido Socialista? Ben, pasamos a votar. Votos a favor da urxencia? Abstencións? Pois non hai urxencia. Máis mocións de urxencia? Señor Lago Álvarez, ten algunha moción de urxencia máis? Non tiño unha, pero vou deixar, vou especificar mellor. Sí, vou especificar mellor. Entón, pasamos á parte de control. Darse conta das resolucións da alcaldía número 1061 de 2024 do 1 de outubro de 2024 ata número 1189 do 31 de outubro de 2024 e das xuntas de goberno local número 21 do 2 de outubro de 2024 número 22 do 16 de outubro de 2024 e da número 23 do 30 de outubro de 2024 e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Rogos e preguntas. Quedou pendente ampliar a contestación a unha pregunta do señor Lago Álvarez que facía sobre o camping a Bouga, se íamos a aceptar as recomendacións, como xa lle dixen no pleno anterior. Estáse a estudar o expediente da licitación do camping da Bouga para proceder da forma máis correcta posible, defendendo sempre os intereses do Concello e adaptándonos, por suposto, á legalidade. Ata que se remate o expediente, non lle podo dicir, porque sería aventurarse demasiado, que se vai facer ou que non se vai facer con esa licitación. O primeiro que temos que facer é rematar o expediente. Rogos e preguntas deste mes, Partido Popular. Bueno, gustaríanos que nos dixera a duración e importe do contrato de asesoramento urbanístico, porque vimos na relación de facturas que ven unha factura de un profesional por asesoramento urbanístico e nos gustaría saber a duración e o importe dese contrato. En ese contrato, bueno, non é un contrato, é unha petición de servicios
que entra dentro dos límites do contrato menor, polo que non se establece a obrigatoriedade de asinar un contrato. De todas formas, xa lle digo que entra dentro dos límites do contrato menor. Estou preguntando o tipo de contrato que é. Estou pedindo a duración e o importe. Dentro dos límites do contrato menor, cal é a duración e o importe dese contrato? O orzamento exacto, teño que dicir para a semana, porque non lembro agora mesmo exactamente o número, pero xa lle digo, está por debaixo do contrato menor. Queríamos saber tamén se dentro da campaña Euros Consciente hai algunha actividade para os establecementos comerciais. Este ano a actividade que se fai cos establecementos comerciais é precisamente encher os escaparates que están baleiros. Eso non son establecementos comerciais, son baixos vacíos. Pero é unha forma de dinamizar o comercio, atraendo xente. Queríamos saber tamén onde está o terceiro tótem, porque só vimos dous e a contratación que vimos no seu momento foron para 3. Bueno, amplíolle información no próximo pleno. Houbo problemas coa entrega, só entregaron 2 e evidentemente só se pagaron 2. Houbo aí un problema que a empresa non foi capaz de conseguir o terceiro tótem. De todas formas, dígolle exactamente no próximo pleno que foi a argumentación exacta da empresa e que foi exactamente o que pasou, pero viñeron 2 tótems, pagaronse 2 tótems. Porque isto era unha actividade que estaba dentro de unha subvención. Sí, esa era unha petición dentro E de unha iso subvención. supuxo a pérdida da subvención? Non chegou a resolución da subvención, en principio dignos que non hai problema. A consulta que se fixo dixéronnos que non había problema, pero non chegou resolución. Nos entendemos que minorarán a cantidade da subvención en función do gasto, como soen facer. Pero, bueno, non hai resolución ainda. Vimos tamén no decreto 1100 do 10 de outubro unha factura de 1.815 euros por un anuncio nunha revista que este anuncio. O Concello de Muros pagou 1.815 euros a Fundación Galiza Sempre, que todo o mundo sabe que é unha fundación do BNG, por un anuncio de, pues non sei, un octavo de páxina nunha revista, e nos parece que isto pois é bastante escandaloso, aparte de outras cousas que poida ser. Non é unha pregunta, é un rogo para que se esteñan de facer este tipo de pagos no futuro. Vale. Nada máis, moitas gracias. Ben. Señor Lago Álvarez. Sí, gracias. Creo que quedou alguna pregunta das que fixe no pleno anterior sin contestar. Estiven revisando, non encontrei ninguna outra, pero callle, si me di cal voto en falta vostede? Hasta do pleno, non me aparece nada, non existe esta. Non, pero estiven vendo o pleno. Sí, nada do pleno, non. Nada, Estiven revisando non se deixa nada para a historia, pero bueno, me permites, orden do día. Bien, quero empezar co seguinte. No punto 9 da orden do día de dar conta da resolución da alcaldía, e dar conta das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal a que fai referencia o regulamento de... Alguén me explica onde está ese informe de intervención que ten a obligación de dar conta ao pleno dos reparos formulados neste período de tempo. Os informes de intervención non son o que teñen que vir, o reparo queda, bueno, cando se fai o decreto de pago queda recollido o reparo e o motivo polo que se levanta o reparo. Eso no decreto ben recollido. A norma de explicación de presuposto di con toda claridade que a intervención ten que enviar unha relación de reparos, etcétera, etcétera, ao mesmo tempo que di que ya ten que enviar
o Consello de Contas, etc. Non é así precisamente. Acerca deste mismo punto, podo continuar, non? Sí. Punto 9, dar conta das resolucións da alcaldía, tal e tal, efectivamente, son unhas resolucións do mes de outubro, do mes de outubro, 22, 16 de outubro, hasta 30 de outubro. Estamos xa a 28 días, e eu vou facer un rogo moi expreso. Por certo, son 268 páxinas. Un rogo moi expreso que a capacidade informática que ahora mismo ten o Concello o permite que cando se traen a pleno para o mes de xaneiro virán pleno próximo, ordinario, de xaneiro, virán novembro e decembro. Bien, unha boa cantidade. E que dentro do mes, hasta o momento de facer, de enviar a documentación, que é 3 ou 4 días antes do pleno, que se nos envíen os decretos do mes que está corrente, porque eu tiña moitísimo interés en ver algúns pagos e vou ter que esperar hasta o mes de xaneiro. Hasta o mes de xaneiro. Págolle con todo o cariño, págolle ese robo. Vou por diante, perdón. Bien, vamos a ver. Acerca da monitora de bordado. Nos presupostos deste ano de 24, na páxina 21, na relación de postos de traballo, fai referencia o presuposto, vexo que hai unha praza como personal laboral fixo do Concello de unha monitora de bordado. Excelente. Me poño aquí 2024. Bien. Por outra parte, hai uns decretos da alcaldía procedendo, ordenando pagos a unha empresa por dar clases de bordado. E me extraña, me chama a atención que habendo unha plaza de plantilla, unha monitora de bordado, se houvese recorrido a unha empresa, me dá a impresión de que non é de Muros, pero dá igual. Para este tema dá igual. Entón, lle pregunto, con relación a isto mismo, leo o seu decreto 1187, 2004, 31 do 10, donde acatar a sentencia judicial, non sei canto, procedimento ordinario, non sei canto, e reconocer a doña María Xixequis, a condición de personal laboral indefinido non fixe na modalidade de fixe discontinuo, a tempo parcial, etc. Tal, como profesora de bordado e encaixe da agulla dentro do día 4 de novembro de 2024, cando a sentencia judicial é de 19 de outubro de 2020. Dúas preguntas concatenadas unha con outra. De unha parte, por que se fai uso dunha empresa se xa desde 2020 tiñamos resolución judicial, como sei, tiñamos xa unha monitora de bordado. En outro caso, a segunda pregunta concatenada, por que esta resolución non se dou nos meses despois, ou nas semanas despois, a sentencia judicial? Bueno, esta praza, como vostede di, é dunha persoa fixo discontinuo que por sentencia sempre que se dá algún obradoiro de traballo con agulla, non só bordado, con o que se considera traballo con agulla, ten que ser coberto por esta persoa sempre que este disponible. Houbo momentos nos que esta persoa estaba de baixa e non podía traballar, entón tivose que recurrir a unha empresa. Por iso hai pagos a unha empresa para dar obradoiro de bordado, porque esta persoa estaba de baixa e non podía cubrir o seu posto. Entón tivose que recurrir a unha empresa para poder dar o obradoiro. E a sentencia acátase cada vez cando vai comezar a traballar. Esta persoa non traballa ao longo de todo o ano, como xa lle digo, traballa só cando hai obradoiros de bordado, de distintos traballos de agulla.
Prosigo. Falo de lei do artículo 46 que vou falar. Preguntáballe no pleno pasado, preguntáballe acerca da casa, apartamento, non sei que era chamar, de acollida de taxis. Me pregunto, a esas alturas, pasou un mes, si estas casas ou esta casa xa está en condicións de habitabilidade. E se está en condicións de habitabilidade, se a persoa que ocupaba unha destas casas foi chamado para volver a ocupar. Ben, esas casas están en condicións de habitabilidade, están limpas, están amañadas. Non se chamou a esta persona, non se chamou. De todas formas, hai unha ordenanza pola que se regula como se teñen que ocupar estas vivendas. Non é algo tan sinxelo como chamar a unha persoa e dicirlle vai para esa vivenda. Hai unha ordenanza que regula a ocupación. E, de feito, esta persoa non estaba ocupando esta vivenda de acordo á ordenanza. Ordenanza, perfectamente. Esta persoa non estaba de acordo á ordenanza. Entrou nun momento de urxencia, pero sen seguir o procedimento. Foi un momento de urxencia no que había que acoller a esta persoa, pero non estaba de acordo á ordenanza. Continúo. Acerca da relación de bens inmóviles, me explica por que non se publica no portal de transparencia do Concello a relación de bens inmóviles da entidade, en este caso do Concello. Por que non está publicada? Pois non lle podo dicir, teño que preguntar. Eu non levo a páxina web, teño que preguntar a ver por que non está publicada. Bien. Na mesma páxina Transparencia, me explica por que non se publica no portal de transparencia do Concello os recoñecementos de compatibilidade que se poden dar a membros desta corporación. Pois, digo yo mismo, teño que preguntarlo. De todas formas, agora mesmo non se recoñeceu ninguna compatibilidade. As compatibilidades teñen que vir a pleno e aprobanse polo pleno. Declaración de bens e actividades dos representantes públicos. Creo que iso no anterior que falei algo. Non me acordo. Me explica por que non se publica no portal de transparencia do Concello as declaracións de bens e actividades dos representantes públicos. Ollo, disociando os datos que haxa por lei que disociar. Pois o mismo lle digo, eu non son a responsable do portal de transparencia, teño que preguntar. Bien. Vale. Vamos a ver. No decreto 1100 de 2024, de data 11 do 10, se reconoce un pagamento de X cantidad de euros a un tal don Carlos XXXXX, que vexo que en actas da Xunta de Goberno, en decreto da alcaldía, que esta persoa aparece como asinante de informes en asuntos relacionados con permisos de obras. Gustaría que me explicara esta corporación en base a que normativa das leis da administración local foi contratada esta persona ou en que maneira este profesional pasou a formar parte do cadro de asesores do noso Concello. É unha persoa externa que está contratada precisamente como asesor xurídico en materia urbanística, de acordo á lei de contratos. É algo que se pode facer, que é totalmente legal e que agora mesmo é moi necesario no Departamento de Urbanismo. Vale. Con respecto aos asesores, o asesoramento da universidade, me explica se ao contar con un novo asesor, se prescindeu do asesoramento que ata agora viña prestando a Universidade de Santiago é polo que se pagaban ou pagan, xa non sei, sobre 2.600 euros ao mes. O contrato de asesoría coa Universidade de Santiago foi de 7 meses, se non lembro mal. Era 7 meses ao ano. Agora mesmo non está vixente. De todas formas, a asesoría da Universidade de Santiago é en materia administrativo e laboral.
Este asesor é un asesor en materia de urbanismo. Son disciplinas diferentes e que precisan a súa especialización. O contrato con a Universidade de Santiago non está vixente. Agora mesmo non está vixente. Sigo preguntando sobre isto. 6-7 meses son os que fai referencia a lei de os 6 meses que fai referencia ao artículo 118 da lei de contratos das administracións públicas. Fai referencia a cantidades, non? É que ese artigo fai referencia a cantidades, non aos meses. Son unha cantidad nun ano, independientemente que sea en un mes ou en 12. Bien. Continúo. Vamos a ver. A pregunta que lle vou facer non vai ter datos ahora mesmo, como entendo, por lo que lle pido que de non telo se me conteste o vindeiro pleno. Cantos empregados municipais, funcionarios e laborais a día de hoxe están de baixa por enfermedade. Deixe-me rematar. Quero saber o número. Nin nomes, nin a enfermedade, nin tal. Solamente no momento que sea, a día de hoxe, por tomar unha referencia, cantos. O número exacto, a día de hoxe teño que preguntarlle, durante o mes pasado foron 36 persoas de baixa. O número exacto, a día de hoxe, cantos hai hoxe de baixa, teño que preguntar o número. Bien. Pero temos un ausentismo moi alto, moi elevado. Bien, 36. Digo yo de memoria, pero andaba neses números. De todas formas, digo yo o número exacto a día de hoxe no próximo pleno. Sí, quero dicir... A ver, que o mellor son 33 e non 36, pero estaba aí o número. Non necesito máis que saber o número, en ningún caso os nomes e moito menos a causa da baixa, etc. A causa da baixa tampouco sei eu. A causa da baixa non la poden dicir. Bueno, dignola si queren, non, pero non teñen que trasladala. A nos trasladanos a duración da baixa, a duración que se presupón cando hai data estimada. Pero as causas non las teñen que dar. Bien, acerca das atas de pleno non publicadas, xa fixen a mesma pregunta no pleno pasado. Estou vendo que a día de hoxe sigue estando no mismo. A última data é de 27 de marzo deste ano 2024, que se corresponde ao sesión ordinaria número 5 de tal. Non vexo ninguén como publicado as atas en sociedade. Vou a preguntar, igual con un pouco de suerte, se crece un pouco máis, igual se resolve, igual que se resolveu aínda un mes despois, con fecha do 26, que se publicaron os contratos menores do segundo e terceiro trimestre que estaban sin publicar. Bien, cando pensa dar a orden de que se publiquen as actas xa aprobadas e ratificadas polo Pleno Municipal na página de transparencia do Concello? Na página informativa que faz referencia ás actas municipais. Señor Laguarda, a última baixa é de setembro. A última acta é de setembro deste ano. A última acta que está colgada. Solamente está a acta número 5 do 27 de marzo. Sí, señor Lago Álvarez, a última acta que está colgada é a de setembro deste ano. A última acta colgada é a de setembro deste ano. Está sin colgar a de outubro, a que aprobamos hoxe. Esta non é a sesión número 16, o que vai de ano. A última acta que está colgada, señora Martínez, teno vostede aí... A número 13. A número 13, 26 do 9 do 24. Isto non veio, Esta é a última que está colgada. A 13, a 14 aprobámola hoxe, e hoxe estamos a 15. E do 5 ao 13... Si sacamos dúas, non faltan actas. Falta unha, que é a que falta do 10, que aprobamos hoxe tamén. Falta a do 10 que aprobamos hoxe e falta a do 14 que aprobamos hoxe. A 14. Claro, falta a 10 e a 14. Que estaban sin aprobar.
Bueno, continúo. Volvo a preguntar acerca do código CVD, Código de Verificación de Documentos, que xa preguntei no pleno anterior. En moitos escritos do Concello non aparece a data de firma do documento. Hoxe comprobei, hoxe recibí a través de notifica.gal, quero dos documentos, non aparece data, vou a mirar e me devolve o mismo documento sin facer referencia a le pregunto novamente para cando se ten pensado ordenar que se corrixa este CVD para que aporte a data de firma do documento, que é importante, é moi importante. Pois revisarémolo e coa máxima diligencia mirarase a ver si o hai que corrixir. Bien, isto xa fixera. Me falou usted algo do Camping Abouga, pero non fui capaz de asumirlo todo. Pregunto sobre o Camping Abouga, as instalacións, vamos. Si se puxo en marcha o proceso para adjudicar as instalacións do Camping Abouga para que poidan entrar en servicio neste próximo verano. Ainda non está resolta a adjudicación. Ainda non está resolta a concesión actual. Non está resolta, entón ainda non se puxo en marcha a adjudicación. Primeiro hai que resolver a actual. Bueno, continuo. O regulamento que da moción no pleno anterior sobre as subvencións a entidades deportivas. Visto o acordo do mes anterior sobre o regulamento que regula as subvencións a entidades deportivas do noso Concello, quixera saber se se comenzaron os trámites para cambiar o regulamento, facer o documento, para que poda haber a comisión informativa no seu momento, etc. etc. Señor Torea, quer contestar? Falouse, non sei se o técnico empezou xa o que é explícitamente facer os cambios, pero sí que se falou, a idea é leválo a pleno a principio de ano para que se saque o máis pronto posible a convocatoria, porque despois hai que dar o prazo de, digamos, de justificación das axudas. Bien, continuo. Acerca da oficina de urbanismo, pregunto se se está cumplindo a sentencia do Tribunal Supremo, sentencia en casación, unificación de doutrina, que obriga aos concellos, na súa sentenza 1132 de 2024, de 26 de xuño, que declarou que a emisión de informes relacionados ca intervención e edificación, expedientes en ruína, control da legalidade urbanística e patrimonio teñen que ser elaborados por un arquitecto superior. Está o Concello cumprindo con esta sentencia do Tribunal Supremo? Agora mesmo non hai un arquitecto superior no Concello. Si que houbo xa varias licencias que se tiveron que encargar a arquitectos externos, porque, como ben sabe, non hai arquitecto dende 2012, se non me equivoco. Aquí as licencias informabas un arquitecto técnico. Entón, nos últimos meses xa houbo que trasladar algún informe de licencia a un arquitecto externo, porque agora mesmo non hai arquitecto en plantilla. Entón, digolle, non hai arquitecto en plantilla, estáse recurrindo a servicio externo para poder facer, pero non temos arquitecto en plantilla. Vale, continuo. Creo que isto quedou pendiente de contestar. Volvo a insistir no tema. Solicito-lhe uns datos que ahora mismo usted non ten. A canto ascende a débeda da empresa concesionaria do Servicio de Aguas do Concello de Muros. Pido-lhe que nos amparen en veces anteriores en empresas tan precarias, etc. etc. A canto ascende. No próximo pleno, se é posible, alá en xaneiro, pois espero que dispoña dese dato e mo traslado. Bien. Con respecto tamén á empresa concesionaria, que nos mínimo que eu ando en busca que busca non vi semejante cousa. En que parte do contrato coa concesionaria de Servicio de Aguas do Concello
se contempla a obriga do Concello a pagar o suministro de agua dos edificios municipales, fontes, en praias, etc. O que se paga non é o suministro de auga, é o canon de saneamento, que é un imposto que ven dictaminado pola Xunta. Non pagamos o suministro de auga, pagamos o canon de saneamento que vai asociado ao consumo de auga que se fai. Son dúas cousas diferentes. Volvo a preguntar, como é posible que a empresa concesionaria lle pase ao Concello un consumo de agua para poder que o Concello pague o canon de saneamento? Por exemplo, se non hai ducha, das duchas que hai polas praias, ninguna ten contador. Como é posible que... Teñen contador. Onde está escondido? Nós temos un informe que di exactamente o consumo de auga que se fixo nas duchas do Concello de Muros. Ademais, pedímolo explícitamente o das duchas das praias e direi que o gasto en auga nas duchas das praias deste ano é certo que houve unha pérdida de auga importante na ducha aquí da Praia do Castillo, que había unha rotura, pero é o equivalente a auga de 5 piscinas olímpicas. E iso está contabilizado porque teñen contador. As duchas da praia teñen contador. E fixemos non lle digo o dato exacto, porque non me acordo agora exactamente a canto equivale cada piscina, pero lembrome que me sorprendeu que era o equivalente aproximado de 5 piscinas olímpicas. Enchiemos moitas veces a piscina municipal coa auga das duchas. Nada máis por miña parte. Lamento que hoxe non estuve moi atento a todas as prédicas e pláticas, etc. Moitísimas gracias. Bueno, pois chegados ata aquí, levantamos a sesión. Boas noites. Bueno, pois que pasedes unhas boas festas, que nos vamos a ver en xaneiro. Igualmente. Igualmente.